Benvidas e benvidos a un novo webinario organizado pola Oficina Económica do IGAPE, no que falaremos sobre o programa Reacciona. Neste caso, centrándonos na liña de análise competitivo e primeiras accións de mellora. En primeiro lugar, voulle dar paso a Ángeles de Castro, que vai presentar brevemente os servizos que tedes as empresas a disposición por parte da Oficina Económica de Galicia. Bueno, despois tamén intervirá José Luis en Madrid, de Valora, que é unha das empresas colaboradoras do IGAPE. Tamén temos con nós a Esteban de Toldos Gómez, que nos vai a contar pois a súa experiencia no programa Reacciona tras recibir o asesoramento por parte de Valora. Así que, como vos dicía, podemos comenzar xa. Empezamos contigo, Ángeles, Hola, cando queiras. hola, buenos días, Andrea. Buenos días a todos. Muchísimas gracias por acompañarnos en este nuevo webinar sobre analizar el potencial de tu empresa a través del programa Reacciona. Bueno, como ya dice Andrea, soy Ángeles de Castro, del IGAPE, formo parte del equipo de la Oficina Económica de Galicia como técnica de proyectos. Y antes de entrar en materia, aunque yo creo que ya nos conocemos todos, solo quiero subrayar brevemente 4 pinceladas de lo que supone la Oficina Económica de Galicia, sus objetivos y los servicios que prestamos, vamos. Básicamente, el objetivo de la Oficina Económica es ser un punto de acogida centralizado para facilitar y agilizar la implantación, la puesta en marcha y el desarrollo de iniciativas empresariales en Galicia, para todo tipo de empresas, autónomos, emprendedores, mediante la prestación de servicios de información, de atención, de asesoramiento, acompañamiento personal e individualizado, perdón. Uno de los objetivos conseguidos por la Oficina Económica es la reducción de la tramitación burocrática de las empresas en su relación con la Administración. Se han simplificado los procesos y sobre todo se han podido conectar con las empresas, han podido las empresas conectar con los recursos adecuados para cada una de ellas. En este sentido, se emprendieron 2 líneas de acción para facilitar la reducción de trámites. Por una parte, la digitalización de los procesos, para descentralizar la presentación de toda la documentación, obtener respuestas y asesoramiento en tiempo real y ganar eficiencia y transparencia. Y por otra parte, unas ayudas directas a emprendedores, autónomos y pymes para crear un entorno más favorable para la implantación de nuevas industrias. Bueno, queremos ser un punto que conecta a las empresas con la Administración, un punto único de información, es decir, ser un referente para Galicia, para cualquier empresa, tanto para las empresas gallegas como aquellas que se quieran implantar en Galicia, vamos, adaptando nuestras necesidades a todas las empresas que se quieran implantar. Bueno, somos un gran equipo de personas que informaron sobre estas ayudas, sobre todas nuestras ayudas, no solo de la Consellería, sino de otras administraciones, de las líneas de financiación, de servicios de asesoramiento, de todo en coordinación con todas las consellerías y demás administraciones, como pueden ser concellos, diputaciones. Para eso contamos con un equipo permanente situado en los servicios centrales de IGAP en Santiago de Compostela y varias personas que estamos en la periferia. En mi caso estoy en Coruña y otras personas en la oficina territorial de IGAP de Coruña y otras personas en la oficina territorial de Vigo. Contamos además con más de 100 expertos profesionales que prestan servicios de asesoramiento individualizado de forma gratuita durante 20 horas en diferentes ámbitos, pues dependiendo de las necesidades de cada empresa, en un ámbito general, orientado más bien para apoyar un proyecto más individualizado, en otros ámbitos más específicos, como puede ser la innovación, como puede ser la industria, como puede ser la competitividad, como puede ser la energía. Para solicitarlo es muy fácil, solo tenéis que entrar en la web de la Oficina Económica de Galicia, asunto.gal, y poner asesoramiento y solicitar el asesoramiento. O si no, bueno, podéis llamar a nuestro teléfono, que es ay, que no lo tengo por aquí, nuestro teléfono. Yo Bueno. tengo en pantalla el 900 Bueno, pues lo tienes en 815 pantalla, exactamente. 151, sí. Bueno, pues eso, el 900 81 51 51, perdonad. En conclusión, nuestra finalidad es posicionar a Galicia como atractivo, un buen atractivo y diferenciado para atraer la inversión,
para facilitar la implantación de nuevas inversiones en la comunidad nuestra, seleccionar y captar nuevas inversiones para complementar nuestras cadenas de valor y favorecer y ampliar las inversiones ya existentes. Siempre estaremos a vuestro lado, estamos a vuestra disposición. Os animo a que visitéis nuestra página y nada, muchísimas gracias por escucharme. Y ya doy paso a nuestros colaboradores de la Oficina Económica. Muchísimas gracias y estamos a vuestra disposición. Perfecto, moitísimas grazas, Ángeles. Pois como vos comentaba ao inicio, ahora xa pasamos a falar con José Luis de Valora e con Esteban de Toldos Gómez para falar pois máis en concreto do programa Reacciona. Benvido, José Luis, e benvido, Esteban. Moitas gracias, Ángeles, Andrea, moitísimas gracias e benvidos a todos a este webinar no que abordaremos polo miúdo o programa Reacciona na súa liña 1 que trataremos de abordar desde unha perspectiva práctica, é dicir, desde a experiencia da súa execución por parte da empresa Toldos Gómez, falando, polo tanto, de como se abordou e da súa experiencia concreta. Non temos con nós a Esteban Gómez, de Toldos Gómez. Benvido, Esteban, bos días. Hola, bos días. Para iniciar, Esteban, se che parece, creo que sería moi bo que nos presentases brevemente a Toldos Gómez e a actividade de Toldos Gómez, para que o coñezan, ou aqueles que están no webinar non coñezan poidan situarse de feito na actividade da empresa. Vale, pois TGM Toldos Gómez é unha empresa familiar do interior de Galicia, Arzúa, con sedes tamén en Santiago e en Bergondo, e somos unha empresa mediana, andamos un pouco máis entre 6 e 7 millóns de euros de facturación anuais e somos 99 persoas traballando aquí e dedicámonos a facer e instalar lonas e toldos, todo a medida, confección tanto industrial como para particulares, calquera cousa que se poda confeccionar en lona e logo xa que instalar, pois a eso nos dedicamos. Moi ben, moitas gracias. Pois imos entrar xa no programa Reacciona. O programa Reacciona na súa liña 1, que consiste en análise do potencial competitivo e primeiras accións de mellora nunha empresa. Trátase de un programa enfocado a análise da estructura de negocio, os seus procesos e a súa organización desde unha perspectiva táctica, é dicir, non desde unha perspectiva estratégica. O objetivo final non é facer un plan da empresa para os próximos 2 anos, non se trata disso, se trata de identificar aquelas oportunidades, accións de mellora máis inmediatas da compañía e que permitan poñelas en práctica axiña, de unha forma axiña, o que se chama os quick wins na mellora de procesos, na mellora competitiva dunha compañía. É enfocado sobre todo eso, a eficiencia dos seus procesos, a mellora da proposta de valor da súa oferta ou na forma de chegada ao mercado. Este objetivo desa liña 1, tendo en conta que ese é o marco de traballo que obviamente temos que nos temos que deber a hora de facer o traballo de asesoramento de traballo coa empresa beneficiaria, pois este é o plantexamento que tiñamos, lóxicamente, en Toldos Gómez. Entón, teño en conta isto, Esteban, que expectativas tiñades ao inicio do programa e como evolucionaron ao longo do proxecto? Bueno, pois as expectativas evolucionaron de difusas a concretas. Quero decir que ao principio esperábamos mellorar de algún xeito, sin saber exactamente en que e en como íbamos a mellorar, só esperábamos sacar algo de proveito e facer as cousas algo mellor, e a medida que fomos avanzando no programa, pois xa fomos concretando que esa mellora sería no ámbito de mellora de procesos, que teria que ver co digital, logo concretamente
no tema automatización robótica de procesos e máis concretamente despois pois xa supemos que se iba a mellora iba a consistir en que as persoas do departamento de compras que facían unha tarea rutinaria pois aforrasen moito tempo para dedicar a outras tarefas nas que podía aportar máis valor unha persoa. Vale, vamos a ver, fíxose neste proceso, lóxicamente hai unha metodoloxía de traballo que hai que seguir. Esta metodoloxía pois basábase no análise de oportunidades de mellora en diferentes, digamos, aspectos de xestión, ¿no? da compañía, como poden ser pois análise de como estabades en innovación, en recursos humanos, en compras, en sostenibilidade, en operacións, pero finalmente, despois de analizar todas estas accións e máis incluso, ¿no? Todos estos, digamos, variables e máis, finalmente optouse por traballar en profundidade en digitalización e concretamente, como ti dixeches antes, en automatización de procesos administrativos. Por que decidiches priorizar estas actuacións sobre outras oportunidades que poideron identificarse nos outros eidos de análise? Bueno, aquí o que fixemos foi un análisis de coste e beneficio. Quero decir, de todas as medidas posibles, había se cadra outras que podrían ter máis impacto, pero o esforzo sería moito maior. Entonces, o coste que iba, o tempo que lle tíamos que dedicar a esta millora en proporción o beneficio que íbamos a obter, pois aconsellaba decantarse por este tema de automatización robótica de procesos, porque con un esforzo relativamente pequeno, pois o impacto iba a ser relativamente alto. E ademais, non era novo de todo para nós o tema da automatización de procesos e isto pois tamén influiu en que nos decantáramos por este asunto concreto. Pois, tendo en conta este último, é certo que xa coñecíades esa tecnoloxía e a súa aplicación da robotización de procesos aplicado a procesos administrativos e tiñades identificadas procesos e oportunidades para poder automatizalos. De feito, iso fixo que uns das tarefas que se fixeron no proxecto de asesoramento foi analizar diferentes procesos que en principio parecían ser automatizables, pero obviamente necesitaban un análise polo miúdo para finalizar, para poder decidir se que finalmente fosen automatizables, ¿no? Contanos, se podes, un pouquiño todo isto e os procesos que vos interesaban analizar e automatizar para que o coñeza todo o mundo que nos está a escoitar. Sí, o primeiro que fixemos foi facer unha lista de todos os procesos administrativos que son repetitivos. O sea, son repetitivos, que as cousas sempre son sota, cabalo, rei, cousas que se podan automatizar, que non hai que tomar decisións complexas polo medio, cousas que sean que se repitan e que sean susceptibles de ser automatizadas. Entonces, o primeiro é ter unha lista destas cousas que se poden repetir. E despois outra cousa que fixemos foi mirar canto tempo adican as persoas a cada un destes procesos susceptibles de ser automatizables e tamén, se leva media hora, leva unha hora, e tamén cantas veces se repiten ao longo dunha semana, ao longo dun mes, para así podese cuantificar, se automatizo este proceso, aforrarei o ano 200 horas. Se automatizo este proceso, aforrarei o ano 150 horas. E outra cousa que tivemos en conta era que foran procesos que non foran a cambiar, que había unha perspectiva
de que no tempo se foran a manter estables, porque se enseñamoslle a un robot a facer unha cousa e ao cabo de 15 días vais a facer dunha forma distinta, pois xa non nos sirve. E despois con eso, vendo cal é o proceso que máis se repite, que vai se manter no tempo, que máis tempo nos vai a forrar, pois xa facemos unha descripción detallada do proceso, explicamos a un consultor paso por paso o que se iba facendo, o que se fai, que pasos se dan, que decisións se toman ou onde onde hai que facer clic, que programas se utilizan, e todo eso documentase en un documento que ten un nome que non me acordo, ti sabrás, José Luis, como pero Sí, ten un sí. nome técnico, ese documento que describe para unha persona que nunca viu o proceso, vai pasiño a pasiño explicando o que se fai, ese documento veunos de volta para repasalo e asegurarnos de que non se nos olvidaba ningún paso, como que se di valídase, e despois desarrollase e empezase a facer probas. Mira, podes poñernos algún exemplo de proxectos que habedes analizado e que xa, ademais, estades automatizando ou tedes emplatados de forma automatizada, Esteban? Sí, cosas que vimos que eran bastante repetitivas ou que se podían automatizar. Un é o envío de ofertas a clientes. O sea, redactar a oferta faino unha persoa e poñer os precios e todo eso, pero unha vez que o introduce no sistema, pois había que facer unha parte que consistía en xerar un documento PDF, ir á ficha do cliente, localizar un correo electrónico ou un móvil que tivese mensaxería instantánea, adxuntar ese PDF con un texto tipo que inclúe o nome da persoa que está enviando o presuposto. Aténdelle, pois, aténdelle Esteban. Aquí ya chega o seu presuposto. Axuntalo e despois marcar no ERP ou no CRM esa oferta como enviada. E archivar despois ese PDF para que nos quede aquí accesible. Entonces, eso facíase sempre igual e automatizouse. As persoas registran as ofertas no ERP e logo o robot encárgase de xenerar o PDF, envialo e arquivalo. Outra cousa que automatizamos na parte de produción e oficina técnica, hai partes de conversión de arquivos, facemos arquivos para a máquina de corte en un formato concreto, entonces hai que abrilos e exportalos con outro formato e fanlle algúns cambios que son sempre os mesmos nos arquivos. Pois esos, a oficina técnica deixa o fichero nunha carpeta, o robot vai abrindo un por un todos os ficheros, fai esos cambios e exportaos con un nome distinto para que sepamos que foron procesados. E outro que fixemos é a xestión de facturas de proveedores. Algúas facturas que veñen sempre igual, hai que escanealas e metelas no RP, pois tamén se digitalizou. E outro foi o punteo de... Nós temos algunha mercancía que temos en consignación, que é mercancía seriada, son pezas de lona, e unha vez ao mes vemos cales desas lonas consumimos, notificamos o proveedor e o proveedor emite unha factura. Entonces, esa factura que nos emite o proveedor temos que punteala con nosos movimientos de almacén para ver que nos esté facturando a lona que consumimos e non outra, que ir cotexando números de serie dunha lista con outra e dando visto. Eso tamén se pode automatizar. É dicir, todos son procesos que fanse co ordenador en diferentes programas que son repetitivos, fanse moitas veces e polo tanto do mesmo xeito e polo tanto teñe todo sentido automatizarlo. Por exemplo, podes darnos un dato, por exemplo, nas ofertas, de cantas ofertas máis ou menos, podedes estar enviando, non sei se o mes, etcétera, para facernos unha idea do número de veces que hai que repetir ese proceso. Claro, eso ao largo dunha empresa como a nosa, que unha parte importante do noso traballo, da nosa facturación,
ten que ver co sol que faga, que protección solar, os toldos que facemos para as vivendas e para os bares, vai variando, pero pode haber días de entre 20 e 50 ofertas o día que xeneramos, e destas, pois a inmensa maioría envíanse por correo electrónico ou por mensaxería instantánea. Eso, De acordo. ao cabo do mes, pois ponlle, tirando polo baixo, vamos a facer unha media de 30 ofertas ao día ao ano, 5 minutos ben o leva o que aforra o robot, que o que leva máis, xa son 150 minutos ao día. Claro, correcto, É moi correcto. significativo. Moi significativo. E o robot envía, dicías que se enviaba tanto por correo electrónico como por mensaxería instantánea, e o robot envía utilizando ambos medios, non? As ofertas. Sí, aí, cando as persoas rexistran a oferta no CRM, pois elixen a forma de envío. Entón, o robot filtra, primeiro filtras de correo electrónico, envías todas, e logo filtra as de WhatsApp e envías todas. Si hai outras formas de envío, como é se hai que levala en man, ou se hai que enviar por correo postal ou por mensajería, o robot non intervén. Pero se son estas dúas, fai ese filtro, escollas e fai o que corresponde en cada caso. De acordo, de acordo. Esteban, cales son os principais retos, pois, sobre todo técnicos e organizativos na empresa, aos que tiveches que enfrentar pois a hora de digitalizar estes procesos e poñelos en marcha, porque non é fácil digitalizar, telos automatizados xa está, senón que hai que implantalos, non? Entón, fálame un pouco desos retos e dificultades que tuviches ou que tiñades ou que tenéis todavía a día de hoxe para facer a implantación deste tipo de tecnoloxía. Claro, aquí hai un paso previo que non sei, máis que un reto, se cadra é unha oportunidade tamén de millora, porque o primeiro que hai que facer é, digamos, estandarizar o proceso ou buscar a repetitividade. Podes encontrar que se hai varias persoas facendo o proceso, cada un o fai da súa maneira. Ese texto que decíamos que enviáramos ao cliente, pois unha persoa envía o presuposto por WhatsApp ao cliente sin ninguna presentación. E outro pois fai un texto introductorio, pois estimado cliente, aquí lle envío, aquí lle chego a oferta. Entonces, o primeiro é analizar ben o proceso e buscar esta repetitividade, como quen di, estandarizar ese proceso, empaquetalo e facelo sempre igual. Eso tanto internamente como externamente, porque neste caso que falábamos dun tema no que interveñen varios proveedores que nos deixan aquí mercancía en consignación e agardan a que a consumamos para facturala, pois as facturas pois tiñan información distinta. Os listados que lle mandábamos nós pois non eran idénticos. Entón, tuvemos que estandarizalo e pedirles que nos puxeran as cousas o máis parecido posible. Ou despois tamén que daste conta cando entras no proceso e xa tes todo moi definido e cando te pos a traballar realmente e a facer cousas, ves que hai excepcións ou asuntos que non contemplaches no análisis inicial. O mellor non se ve a complexidade de un proceso ata que te metes en ello que queres estandarizar. Pero, bueno, fonse salvando, como sempre, supoño que en todos os proxectos de calquer ser humano, van surdindo este tipo de cosas e vanse salvando e ao final chegamos ao porto. E como recibiu Esteban pois o equipo de traballo que estaba a facer eses proxectos de forma manual, como recibiu, digamos, pois esa nova, non? Bueno, a partir de agora ti non tes que enviar xa nada, senón que o vai facer, por exemplo, nese proceso, non? Os demais exactamente igual. Xa o vai facer un robot, como recibiu o equipo de traballo? Pois a verdade é que había sempre un temor que podera pensar eu en alguna ocasión de se a xente se podía sentir como desplazado, tal, pero bueno, pero
non foi así. Eu creo que pasará en moitas empresas, eu creo que en case todas, que a xente ten moitas veces máis traballo do que dá feito, entonces veuno como un alivio, dixo, pois que maravilla. Se isto realmente vai a funcionar, a verdade que o recibeu ben, con ilusión, colaborando, e moi contentas de ver como o robot iba facendo as cousas e as persoas que daballe máis tempo para facer outras cousas, pois falar con proveedores por teléfono, negociar ou dedicarse a buscar cousas ou cousas novas, que eso pois un robot non o fai, e ter máis tempo para eso. O que notei tamén é que hai aí como as persoas parecelles todo moi fácil e cando hai que plasmar nun papel e facer un documento, a veces omiten cousas que dan por supostas, e o técnico necesita saber cada detalle, non? O técnico Claro. necesita que lle digas cada cousa, e as persoas a veces como fan tantas veces, a información que dan por suposta e non a comparten hasta que, oye, pero, sí, é que en este caso facemos esta outra cousa. Pero bueno, pois é un diálogo e ao final pois queda todo ben. Ben, falemos un pouco, Esteban, de beneficios, se che parece. Algo xa adiantaches na tua exposición previa, pero fálanos un pouco de esos beneficios que obtiveches pois, ca execución de todo este programa, non? Para compartilo co resto de asistentes a este webinar. Sí, bueno, aí eu penso que só o feito de pararse e reflexionar na forma de facer as cousas xa supón unha millora. Cando pos o foco ou pos a lupa aí encima de un proceso, de calquer proceso, e teño que explicar a outra persoa que é allea a túa organización e explicarlle como fas as cousas, pois de paso que as explicas, valas analizando e xa encontras milloras. Pois na forma de arquivar, pois estandarizar o nome dos presupostos, poñerse en a mesma carpeta, varias cousas que antes non te paraches a facelas e só telo que analizar xa supón unha millora. E logo despois, xa dixen antes, efectivamente, o de estandarizar, o de intentar que todo o mundo faga as cousas igual, e o de aprender tamén a documentar un proceso polo miúdo, dunha forma detallada. E o máis importante, a mellora máis importante é que as persoas non teñan que facer cousas repetitivas e ao mesmo tempo aburridas, non? Entón, deixar eso para a tecnoloxía e que as persoas fagan cousas pois, onde fai falta máis creatividade, máis comunicación, máis decisión. Pois penso que a mellora máis importante é liberar tempo de tareas repetitivas. Moi interesante esta reflexión última tuya, Esteban, porque é certo que normalmente todo o que é o traballo repetitivo e continuo, que non falla pensar, senón simplemente facer, pois é o típico que debe facer un robot, non unha persoa, de feito, non? Que o que ten que poñer o seu valor que pensar, aportar valor, non? Creatividade, etc. Non? Creo que é moi importante esta reflexión túa. Falemos, Esteban, do proceso de financiación pública deste programa, non? Do proceso de axuda, porque seguro que moitas empresas que nos están a escoitar agora mesmo, pois poden ter, o mellor, malas experiencias de es que calquera axuda vai supoñerme ter que dedicar tempo a facer documentos, a xustificar, etc. Non sei se vale a pena todo ese traballo para logo facer o programa, non? Entón, contanos un pouco a vosa experiencia en relación a isto, Esteban. Bueno, desde o noso punto de vista, esta experiencia é que a tramitación é sinxela, é fácil de facer, non require de memorias moi longas explicando o que se vai facer, que beneficios se van a obter, cuantificar as melloras e todo eso non é preciso, tampouco hai que pasar
tempo buscando 3 presupostos para facer a mesma cousa, seleccionando proveedores distintos, e despois non corres o risco de que na xustificación te encontres con que o que xustificas non é exactamente o que pediches, porque isto é como un paquete, entonces toda esa parte, digamos, burocrática pode que algo farragosa de outras axudas, aquí evítase, non? De acordo, de acordo. Por completar un pouco esta información, Esteban, para todos os que nos escoitan, que saibades que todo o proceso final de preparación desa documentación xustificativa da acción, obviamente colaboramos nos nesa preparación para presentala ao IGAP. Unha das nosas tarefas como empresa colaboradora para precisamente para que sexa o máis sinxelo posible e se dedique ou se adique por parte da empresa beneficiaria un mínimo de tempo. Digamos, teño unha pregunta en canto ao impacto da axuda. É dicir, que peso tivo que tiñades esta axuda para que tomades, digamos, no momento de tomar a decisión de vou iniciar este proceso de mellora. É dicir, realmente axudou ou influiu de forma decisiva para que poñades en marcha todo este proxecto, Esteban? Sí, totalmente. O sea, neste caso, aquí, se non houbera axuda, probablemente non acometeríamos esta millora ou tardaríamos en acometela. Foi un impulso moi grande. De acordo, de acordo. Mira, e que melloras suxerirías agora despois da experiencia para programas de financiación pública pois enfocados neste, digamos, deste xeito, en procesos de mellora da compañía? Bueno, aí, desde o noso punto de vista de PEME, perceptora desta axuda, pois aí o que neste punto en que se simplificou bastante a tramitación, o que nos queda por pedir, porque sempre se pode pedir, pois que se aumente a intensidade da axuda e máis axudas. Eso, digamos, a parte máis cuantitativa, non? Son ben recibidas, axudan e que a siga habendo, polo menos, non? De acordo, de acordo. Esteban, temos unha pregunta que nos achega David a través do chat, que nos pregunta Esteban que, perdón, nos pregunta David que como implementa ou como se plantexa Toldos Gómez no seu negocio a inteligencia artificial. Tiñades fixeches algún tipo de reflexión sobre isto ou como abordades, Esteban? Bueno, a verdade é que unha empresa como a nosa, que non sei ser unha mediana empresa con un departamento de informática moi reducido, é unha persoa sola, pero sí que estamos pendientes do que sucede ca inteligencia artificial e algunha cousa fixemos. Eu utilizo a veces para estruturar documentos ou cosas así, son usuario de ChatGPT, ca versión gratuita, e temos un proxecto de xestión do coñecemento, un chatbot, porque aquí temos unha variedade moi grande de produto, temos 6 líneas de negocio, hai moita variabilidade na parte técnica das materias primas, hai todo tipo de lonas con distintos gramaxes, distintas resistencias á tracción, á rotura, distintos grosores, distintos tratamentos. Entón, estamos en un proxecto de facer un chatbot que poda xestionar esta información e respostar. E o que me din conta é que a parte menos importante desto é a inteligencia artificial. O sea, fixemos un traballo é o que falábamos antes de que analizando un proceso xa melloraba. Pois aquí fixemos un traballo de recopilar toda a información técnica, poñela en táboas
estructurala para que o chatbot o poder utilizar e eu pensaba para min, pero se teño todo tan ben clasificado co código de artículo, ca pregunta, ca resposta ou todas as características das lonas clasificadas, o chatbot casi non me fai falta, porque o sea, teño unha base de datos estructurada con toda a información, pero bueno, estamos, eu creo que como a todos, tomando contacto e tratando de aproveitar unha tecnoloxía que nos vai axudar a facer as cousas mellor. Grazas pola Pois, pregunta, David. exacto, moitas gracias pola pregunta, David. Non temos, a ver, outra pregunta acaba de chegar, que nos di, bos días, no programa desde el principio contactan a empresa galega que estivera interesada en nuestra agrotech. Non entendo moi ben esta pregunta. Entendo que se estades interesados no programa, claro, sodes vos os que tedes que contactar directamente co programa Reacciona. Hai unha páxina web de Reacciona IGAPE no que a partir dela podedes directamente solicitar esas axudas de calquera desas liñas, vale? En calqueira caso, aí está a web, gracias Andrea, en calqueira caso, esta liña que estamos a explicar hoxe, que é a liña 1, se contactades con nosotros, con Valora, a partir de aí xa falamos convosco para orientaros do que tedes que facer para facer a solicitude do programa. Sen problema ningún. Pois se non temos máis sí, por suposto que sí que podo dar os datos. Deixo aquí no... Perdona, deixo- unha breve Sí. intervención. Tedes na páxina web todos os datos de contacto das empresas colaboradoras segundo a liña que vos interese, vale? Se queredes vos comparto e facemos un repaso da información que tedes na web para que a vexades directamente. Un segundiño. Esta pantalla, compartir. Se vades á páxina web do IGAPE, dentro de PMS autónomos, tedes aquí Reacciona, que bueno, é a páxina na que estaba xa, e aquí tedes toda a información, tedes as bases reguladoras, unha infografía de resumo, os carteles, porque está cofinanciado con fondos FEDER este programa, tedes todos os requisitos, que aquí é o que preguntaba Nora, que a solicitude debe realizarse necesariamente a través da entidade colaboradora, que no caso desta liña pode ser Valora, e como vos dicía aquí máis abaixo, tedes todos os servizos, que son un total de 13, e se pinchades en cada un, por exemplo, o da temática deste webinario, aquí tedes pois un pouco o resumo do servizo, e dentro na parte de abaixo tedes os datos de contacto das entidades colaboradoras, e tedes tamén unha breve presentación, no caso de Valora, no que vos explican brevemente pois en que consiste o servizo, vale? O sea, tedes toda a información na páxina web do IGAPE, así con todos os servizos, vale? De todas formas, se aínda así tedes algunha dúbida máis xeral do programa, podedes contactar coa Oficina Económica para que vos resolvan as dúbidas. Deixovos no chat, son os datos de contacto que compartimos ao inicio do webinario cando interveu Ángeles, pero deixovos tamén pegados no chat tanto o número de teléfono como o correo da Oficina Económica para dudas así xerais sobre o programa ou para saber se podedes solicitar ou demais cuestións que vos xurdan, pois podedes contactar a través da Oficina Económica. Nada, era simplemente eso, que aí tedes toda a información e os datos de contacto das entidades colaboradoras para solicitar os servizos. Non sei se queredes facer algunha reflexión final, José Luis e Esteban.
Bueno, se non hai máis preguntas pola miña banda, simplemente animar a todas as empresas que están a escoitar pois a facer este programa. Penso que se tereches a oportunidade de escoitar todo o webinar, é unha moi boa oportunidade de afrontar e mellorar pequenas cousas, pequenos procesos, pequenas tarefas de proxecto, tanto en operacións como na proposta de valor da compañía ou de chega ao mercado dun xeito inmediato, non? É dicir, trátase de buscar esas oportunidades de mellora máis inmediatas e que con impacto, polo tanto, tamén inmediato na propia compañía. No caso de Toldos, decidiron enfocarse na parte de automatización de procesos administrativos, pero pode haber moitas máis oportunidades ou moitas máis accións dependendo do negocio e da casuística e das necesidades da compañía. De eso trátase de priorizalas, de identificalas, priorizalas e, de acordo coa compañía, da empresa, levar a cabo esos procesos de mellora, non? Entón, quero animarlos a todos porque creo que é unha moi boa oportunidade para iso. Esteban, por la miña banda nada máis, moitas gracias a todos. Esteban, doucha palabra, adelante. Nada, eu non teño máis que decir que agradecervos que me invitades a participar. Nada máis, penso que xa está todo dito. Moi ben, Esteban, moitas gracias. Certo, moitísimas gracias á Oficina Económica o IGAPE por organizar este webinar, invitarnos a participar. Espero que fose de axuda e de valor, non, para todos os asistentes. Moitas gracias.